Freaks! Hoxe temos mandanguita en vea, casquería da boa! Imos a falar dunha saga de serie B que neste 2021 cumpre 40 anos dende a súa estrea. Arranqueade a motoserra e afiade as vosas dagas candarianas porque hoxe falaremos de... Evil Dead! A saga Evil Dead é froito do amor polo cinema de tres raparigos de Michigan: Bruce Campbell, Robert Tapper e Sam Raimi. Este romance coa sétima arte deu lugar a tres filmes e unha serie que colmarían as necesidades do público máis onanista. Hai que matizar, iso sí, que previamente a esta saga icónica, o triunvirato xa levaba un bo tempiño facendo curtas amateur, sobre todo comedia. Sen embargo, foi Robert Tapper quen suxeriu poñerse serios e adentrarse polo camiño do terror, xa que, como afirmaba, unha mala peli deste xénero ia ter maior cabida que unha mala peli de comedia. Deste xeito, mergulláronse na filmografía de mestres como John Carpenter, Wes Craven ou Toby Hooper e, cos deberes xa feitos, puxéronse ao chollo para facer unha longametraxe filla de tres pais. A primeira peli da saga foi unha orxía de gore e terror chamada inicialmente Book of the Dead e rebautizada posteriormente como The Evil Dead. A trama desta entrega ten moitos elementos argumentais que xa estaban presentes nunha curta anterior coñecida como Within the Woods, concebida polo trío como carta de presentación para seducir inversores. En liñas xerais, esta é a historia dun grupo de rapaces que alugan unha cabana en medio do monte para botar uns días. Alí acenden un magnetófono, quizáis pensando que serían grandes éxitos do combo dominicano, pero acaban escoitando algo aínda máis terrible, un conxuro cun efecto contrario á da queimada: espertar unha presenza maligna. E velaí as funestas consecuencias de facer turismo rural sen consultar o TripAdvisor. Esta primeira entrega foi un parto ben complicado dado os poucos recursos cos que contaban. A rodaxe complicouse e alongouse tanto no tempo que a maior parte do equipo tivo que marchar antes de tela rematada, a excepción do noso querido trío. Cando xa non puideron pagar unha hospedaxe, tiveron que pasar as noites na cabana onde se gravaba o filme. E non só iso, senón que ademais tiveron que prenderlle lume a algúns mobles do set que xa non precisaban para non morrer de frío. A verdade é que este filme é unha fonte de inspiración de como sacar adiante proxectos cunha fonteza estoica e unha boa dose de enxeño. Por poucos cartos que se teñan, non pode haber unha boa peli de terror sen toneladas de látex e barra libre de sangue. Con tanta complicación e pouco carto, foi vital a intervención de Tom Sullivan, encargado de efectos especiais e de maquillaxe. Entre outros mesteres, confeccionou o icónico Necronomicon. Tamén é responsable de escenas tan exquisitas como a do lápis cravado no nocello de Linda ou a de Ash perforando os ollos de Scotty coas súas propias mans. Momentazos que foron dabondo para chamar a atención do escritor de terror máis prolífico e coñecido de todos os tempos, Stephen King. O bo de Stephen dixo que Evil Dead era o filme de terror máis orixinal e feroz que ende xa máis vira. Como podedes imaginar, esta review foi importantísima para respaldar a primeira entrega da saga e convencer así a millóns de espectadores que se achegaron ben os cines, ben os videoclubes, para gozar das tripulacións de Ash y Ota Williams. Un protagonista que ostenta o rol da forma máis inesperada, xa que o personaxe encarnado por Bruce Campbell é un final boy en contra de toda a expectativa. E calquera que vexa o filme diría que Scotty ten todas as papeletas para converterse no héroe do mesmo. Ash semella ter pouco de heroico, e por momentos mesmo se ve superado pola situación. Pero acaso non hai algo máis heroico que afrontar o horror e sobrevivir? Pois tamén, non? E falando de horror, non podemos esquecer que estamos ante unha peli de terror. Os anos que ten a peli, xunto co seu baixo orzamento, poden confundirnos e facernos creer que estamos ante un produto extraño que pouco medo mete. Male a todo, o filme foi cualificado na categoría X, así como censurado e prohibido en moitos países, o que non axudou a reducir os comedeiros de cabeza que a propia producción do filme tivo. Toda unha posesión infernal. Pasados todos estes tramas, o certo é que Ash Williams sobreviviu e Evil Dead tivo unha segunda parte. Esta vez as condicións para rodala serían moito máis favorables, xa que o bo de Stephen King volvería a botar unha man ao triunvirato. Nesta ocasión presentoulles a Dino De Laurentiis, un dos produtores máis top da historia do cinema. Sam Raimi tiña en mente facer unha segunda parte ambientada na Idade Media. En que momento? Pero De Laurentiis dixo que nanai, que el quería algo parecido á primeira parte coa súa cabana e todo ese lerio. Este é o motivo principal de por que a primeira e a segunda entrega están baseadas en premisas argumentais tan similares. Male a todo, Sam Raimi deixou ben claro que Evil Dead 2 é unha continuación da primeira entrega, e non un remake con mellores medios como algúns se berran en dicir.
pero máis confuso resultou o prólogo ao principio do filme. Unha especie de anteriormente en Evil Dead. Había un cristo legal tan complexo para reutilizar as imaxes da primeira entrega que foi preciso regravar algunhas desas escenas. E xa de paso fixeron certos cambios, como reducir o número de personaxes e deixándonos a todos co cu torcido. O que si é ben diferente nesta segunda parte é o ton xeral do filme. Isto foi sobre todo grazas a Scott Spiegel, bello coñecido e colaborador do triunvirato que nesta ocasión faría de co-guionista. Spiegel aportou unha chea de gags moi inspirados en The Three Stooges, grupo cómico do que todos eran moi fans. Pode haber quen compare esta mestura de comedia e terror con algo que xa fixera Landis uns aniños antes en American Werewolf, filme do que xa falamos no programa anterior. No entanto, a proposta de Evil Dead pasaba por un humor de lavazadas, moi influenciado polo slapstick, mentres que a obra de John Landis destila gargalladas cun estilo moi británico. Existe, non obstante, unha gran similitude nos planos subxetivos que ambos os dous filmes utilizan para presentar a ameaza. A verdade é que non sabemos se mamaron do mesmo referente ou se foi pura casualidade. O que si é difícil é que un copiase a outro, xa que este recurso tan característico de Sam Raimi fora xa utilizado na primeira de Evil Dead, que se rodou ao mesmo tempo que a do lobisome estadounidense. Se alguén sabe algo do tema, estamos encantados de que o escriban nos comentarios para chegar un pouco de luz ao respecto, porque con este asunto estamos terroríficamente mortos. Volvemos a Evil Dead 2 para nos centrar nos cambios que experimentou o protagonista. Sei que Bruce Campbell adestreou a reo para estar nas condicións físicas que exixía un filme como este, e o certo é que se lleve moito máis mazado que na primeira parte. Agora sí que temos un heroe ben afouto, tan bravo que chega ao punto de cortarse a súa propia man infectada para evitar que a maldición da que é presa se estenda polo resto do seu corpo. A extremidade amputada cobraría vida propia, recordándonos a entrañable cousa da familia Addams, toda unha Superman. Neste filme, Ash Williams tamén se revela como o lexítimo dono do famoso Oldsmobile Delta 88, coche que xa aparecerá previamente na primeira entrega. Iso sí, na vida real, este vehículo pertencía a avó de Sam Raimi, e a partir dai converteu-no na súa marca persoal, aparecendo en moitos dos seus traballos. En canto a maquillaxe e efectos especiais, Tom Sullivan participaría dunha forma máis discreta nesta segunda entrega, dando paso a un equipo de profesionais supervisados por Mark Sjostrom, e entre os que estaban Robert Kuzman, Howard Beger e Greg Nicotero. Esta cuadrilla de artistas fixeron tan boas migas durante o filme de Evil Dead 2 que cando rematou a produción crearon a súa propia empresa de efectos especiais chamada KNB Effects Group. Se algún día falamos deles no ministerio, vamos a ter que facer varios programas para facerlle xustiza, porque mi madriña. E se falamos de maquillaxe e efectos especiais, non podemos deixar de falar de Ted Raimi, o irmá menor de Sam Raimi, que encarna a encantadora e posuída Henrietta. O pobre rapaz padeceu un auténtico inferno, tendo que cargar con máis próteses que Leticia Sabater. Non queremos rematar este repaso sen mencionar a Joseph Loduca, compositor da banda sonora, que xa traballara na primeira entrega con resultados moi aplaudidos e que repetiría na terceira entrega da saga. Porque sí, houve unha terceira entrega chamada Army of Darkness. E aquí foi por fin cando Sam Raimi pudo materializar a súa idea de situar a trama de Evil Dead nun contexto medieval enfrontando ao protagonista a un exército de mortos. Groovy. Nesta terceira entrega tamén houbo algúns cambios que só serviron para confundir ao espectador. Para empezar, o título da película iba a ser Evil Dead 3 Medieval Dead, pero a Universal, a productora da película, pensou que soaba demasiado a unha secuela e eles querían chegar a un maior público. En canto a continuidade, se a segunda parte remataba co protagonista loubeado por cabaleiros medievais, no principio da terceira entrega, o malpocado Ash aparece encadeado como un vulgar rateiro. Por que este cambio? Só Sam e Bruce o deben saber. E se no primeiro filme falábamos de terror, e no segundo de terror e comedia, Army of Darkness volvería a dar un xiro no tratamento da saga, mantendo a parte cómica e sustituindo o terror polo relato fantástico e de aventuras. Ash Williams seguiría evolucionando. Neste caso, temos a un héroe zoupón, casposo e arrogante. Well, hello, Mr. Fancy Pants. Así e todo, estes defectos confiren aínda máis carisma a este gran castigador de mortos. This is my boomstick!
Todos estes matices darían moito xogo a Bruce Campbell para sacar de partido a un personaxe co que cada vez estaba máis mimetizado. Personaxe mergullado nunhas andanzas, ás veces moi propias ao mundo dos cartoons, nas que o noso protagonista debe lembrar un conxuro que reza. Klaatu, Miranda, Nikto, Klaatu, Miranda, Nikto. Unha referencia directa a The Day the Earth Stood Still, película de ficción científica dos anos 50. E xa que falamos de referencias, toca falar do Exército das Tebras, que foi creado utilizando actores reais, marionetas e a maxia do stop motion a cargo de Pete Kleino. Este artista esmerouse para lle dar vida a uns esqueletos que son unha homenaxe clarísima aos que Ray Harryhausen animou para Xaxón e os Argonautas. E do mesmo xeito que Army of Darkness amosa algúns dos seus referentes, podemos falar de como este filme influiu no director Peter Jackson. O neozelandés admitiu a influencia da saga Evil Dead no seu traballo. E semella máis que probado que se inspirou unha batalla da terceira entrega para facer a mítica secuencia do abismo de Helm. A verdade é que tanto Sam Raimi como Peter Jackson tiveron trayectorias moi similares nas súas carreiras. Ambos empezaron con filmes moi de serie B e moi gores para rematar facendo superproduccións de Hollywood. Peter Jackson despuntaría coa triloxía de Tolkien, non mentres que Sam Raimi faría o propio coa triloxía de Spider-Man. Army of Darkness é un filme que conta con dous finais. Aquí vamos a cascar algúns spoilers, así que quen non a vira, que baixe o volume ata que desaparezca o sinal. Por un lado, temos o final original no que Ash Williams esperta nun futuro post-apocalíptico moi ao xeito de O Planeta dos Simios. Con todo, Raimi viuse forzado a gravar outro final do gusto da produtora. Esta segunda opción amósanos ao protagonista de volta ao presente traballando como empregado dun supermercado e snaquizando a última presenza maligna que alí se lle presenta. Hail to the king, baby. É difícil decantarse por unha das túas conclusións, inda que a segunda é unha moi boa lección se buscamos algo de coherencia entre o final da terceira película e o comezo da serie que chegaría posteriormente. Foron precisos 23 anos para saber de novo algo do noso querido Ash Williams. Ben é certo que Federico Álvarez dirixiu un remake en 2013, pero non presenciaríamos a volta de Bruce Campbell e o seu Boomstick ata dous anos despois en Ash vs Evil Dead. Esta serie producida por Starz e que consta de 3 temporadas ten ao noso xuízo non só o mellor da saga, senón o puto mellor da saga. Temos a un Ash Williams máis canalla, bobo e molón ca nunca. Un nivel de producción inédito na franquía, Deep Purple na banda sonora, toneladas de casquería e, por primeira vez, dous secundarios fantásticos, Kelly e Pablo. Nunca antes se vira Ash tan ben acompañado. Mención aparte para a aparición da gran Lucy Lawless, que, na pel de Xena a princesa guerreira, xa traballara con Bruce e Robert. Se sodes uns fans acérrimos esta saga como somos nós, tedes aquí unha serinzada de risas, motoserras e do carisma do mellor Bruce Campbell, que demostra por que é unha das grandes estrelas da historia da serie B. Hey, I love me too. Bueno, freaks, agardamos que gozase deste este programa adicado á saga Evil Dead. A verdade é que foi un programa moi difícil de levar adiante, tiñemos moita información que queríamos contarvos, que queríamos condensar, e aínda por riba, a cámara está hoxe de cachondeo connosco e párase cada 5 minutos. Se queredes ampliar coñecementos sobre esta franquía, recomendamos voso libro Me tragaré tu alma. Este libro ten un montón de información, curiosidades sobre a franquía e a verdade é que foi a nosa principal fonte de documentación. Está escrito por Álvaro Ruiz de Gauna e ten prólogo do noso querido Luis Rosales. Se vos interesa mercalo, deixamos vos unha ligazón na descripción. Lembramosvos que se vos gustan os nosos contidos ou credes que vou demasiado sobria, sempre podedes convidar ao equipo do Misterio ao licor Coffee. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Xa sabedes, se vos gusta, dadelle ao like, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks.